creo que o fiscal será renuncia, pero non lle queda máis remedio. Ten unha condena que o inhabilita e, polo tanto, renuncia despois dun suizo e unha sentencia condenatoria. Outra cousa sería que o tivera feito cando foi imputación, mesmo cando se sentou no banquillo, pero renuncia unha vez que hai unha condena. Polo tanto, na miña opinión, eso lle resta moitísimo mérito, se que ten algún, a esta decisión. Respecto á sentencia, mire, escoitei valoracións políticas moi irresponsables e é tan fácil entender a súa responsabilidade como simplemente facer un exercicio que consistiría en que todas estas persoas que están falando de golpismo judicial, de suíces facendo sentencias absolutamente políticas, si a sentencia tuvera sido absolutoria, incluso por unha maioría máis asustada da que foi a sentencia condenatoria, se estarían dicindo o mesmo e se estarían falando o que están falando dos suíces e da sentencia respecto a que ainda non a coñecemos ni sequera na súa integridade. Todo un goberno lanzando a mensaxe de que non se pode confiar en absoluto na xustiza simplemente porque, na súa opinión persoal, os suíces non dixeron o que eles creían que tiñan que decir, me parece algo peligrosísimo que está bordeando moi peligrosamente se que non as traspasou xa as reglas da democracia e da separación de poderes.